Muy boas. Vou esperar uns segundos para ver se vos unides. Pero este é un vídeo para comentar as últimas noticias con respecto a Reino Unido e esta sentencia histórica do, bueno, pues do Tribunal Supremo de Reino Unido. Vamos a esperar un poquinho a ver si se une máis xente. Por favor, compartid o vídeo, porque isto é importante. Desde logo, a resolución hoxe do Tribunal Supremo de Reino Unido é historia pura e vai ser recollida así nos anales da historia como tal. Bueno, vou empezar polo principio, e o principio é que Boris Johnson decidiu suspender o Parlamento por 5 semanas, unha decisión que foi, sen dúbida, moi polémica. A primeira vez que se suspendía o Parlamento por tanto tempo, era, sen dúbida, unha decisión moi polémica, sobre todo despois de que el decidira que iba e suxerira que iba a sacar adiante un Brexit sen acordo. As intencións de Boris Johnson e do gabinete de Boris Johnson era simplemente pechar o Parlamento para que o Executivo pudera tomar determinacións e decisións sen máis, sin a revisión do Parlamento británico. Por eso o propio Speaker da Cámara no seu momento protestou e dixo que non lle parecía de recibo, e dixo que esta prórroga, esa suspensión do Parlamento era absolutamente anormal. Cando se fai unha revisión, cando se pide unha suspensión do Parlamento, unha prórroga do Parlamento, prorrogation, que lle chaman, o gabinete do goberno, o encargado das relacións ca monarquía, vai a xunto a raíña, lle asesora dicindo que vai haber unha suspensión do Parlamento, e a raíña ten que dar o beneplácito, ten que decir que sí, que efectivamente acepta eso, e normalmente se suele facer pois para, bueno, pois para frenar un momento, hasta preparar o curso político do ano seguinte, non? Ou da legislatura seguinte. Neste caso, o único que estaba a facer Boris Johnson era simplemente pechar antidemocráticamente o Parlamento. A xudicatura escocesa sentenciou, o Tribunal Supremo Escocés sentenciou con 3 xuíces que esta prórroga era ilegal. O Parlamento Supremo inglés sentenciou que a prórroga non se podía nin siquiera xulgar, que era un tema político. Vos veño explicando dende hai tempo que a xudicatura escocesa e a xudicatura inglesa son completamente distintas. Para empezar, a Scotchlaw di que ninguén, nin mesmo a raíña, está por riba da lei e que todo o mundo ten que someterse á lei. Polo tanto, a Scotchlaw ten forza e colleu forza non só agora, senón anteriormente con Joanna Cherry o caso da revocación unilateral do artigo 50, un caso que xa o goberno británico perdeu. O goberno británico decía que o artigo 50 non se podía revocar unilateralmente, e os escoceses, os 3 fantásticos escoceses, levaron a xuicio e conseguiron que o Tribunal Europeo, o Tribunal Supremo Europeo, ratificara que sí, efectivamente, Reino Unido podía revocar unilateralmente o artigo 50. Desta volta, outra vez dende Escocia, conseguiron asentar o fundamento xurídico para que esta suspensión chegara ao Tribunal Supremo apoiada legítimamente pois por unha decisión de 3 xuíces escoceses, dicindo que sí, efectivamente, non era unha cuestión política, senón unha cuestión xudicializable, e que eles entendían que a suspensión por 5 semanas do Parlamento era ilegal.
Hubo un debate, sobre todo cuando fueron 3 días de juicio. Esos 3 días de juicio fueron muy intensos. Hubo unos discursos y unas defensas, especialmente por la parte escocesa, que yo entiendo que son espectaculares. O argumento histórico y o fundamento jurídico histórico que fixo o abogado da parte de Joanna Cherry, representando a parte de Joanna Cherry, foi magistral dende o meu punto de vista. E hoxe tivemos o resultado, e o resultado é que por primeira vez unánimemente o Tribunal Supremo Británico di que efectivamente o tema desta suspensión anormal é judicializable, polo tanto non é unha cuestión política, é unha cuestión legal. Eles entenden que non era normal esta prórroga, unánimemente din que non deron, dende o goberno británico non deron argumentos de base para fundamentar a xustificación dunha prórroga tan larga. E non só iso, senón que ademais entenden que as razóns, que non analizaron as razóns desta suspensión, pero que o non haber xustificación de peso por parte do goberno británico e o haber moitas contradiccións, e aparte o máis importante, Boris Johnson non quixo facer unha declaración xurada conforme esta suspensión, non se facía por unha razón executiva, senón máis ben era unha cuestión de levar adiante un Brexit duro. El non quixo decir o contrario, non quixo facer unha declaración xurada ao Tribunal Supremo para ratificar que non había nada detrás, nada raro detrás desa suspensión. Polo tanto, baixo todas estas premisas e con todos estes argumentos, 11 xuíces do Tribunal Supremo, e é moi interesante porque normalmente solen ser 9 cando hai temas constitucionales, nesta volta foron 11 xuíces, unánimemente dixeron que esta suspensión de Boris Johnson levada adiante polo gabinete de Boris Johnson é ilegal. Isto abre moitas brechas, é unha crise constitucional tremenda. O que di o Tribunal Supremo é que non hai tal suspensión, polo tanto, o que John Bercow o que fixo foi xa decir que mañán se teñen que sentar todos os deputados na Cámara dos Comuns. Non só eso, senón que tamén a Cámara dos Lores empeza a funcionar normalmente mañán pola tarde. Por favor, compartide o vídeo, porque isto é historia, isto é tremendo. O que está pasando en Reino Unido é tremendo. Gracias por conectarvos, por todo, por suposto. Pero non só esa cuestión. Hai a cuestión agora de que, como vos estaba explicando antes, a raíña ten que dar o beneplácito e ten que dar o visto bo a esa suspensión. E o que din é que esta suspensión, este asesoramento era ilegal, polo tanto a raíña ou unha de dúas, ela era conocedora de que esta suspensión era anormal e aceptou tal cual, co cual quedaría a monarquía nunha situación pois tremenda, ou ben a monarca foi engañada, non? Engañada no sentido de que se confiou nos argumentos que lle estaban dando, pois neste caso Jacob Rees-Mogg. Bueno, en todo caso, a monarquía queda moi, moi dañada. Queda moi dañada porque, ademais, hai uns días sabíamos que Cameron estaba facendo unhas declaracións sobre como lle pediu a reiña de Inglaterra que interferira no debate do referéndum de independencia en Escocia. E que a raíña efectivamente interferiu no debate incumplindo totalmente as normas democráticas de non intervención, co cual, si xa en Escocia xa estaban doídos con esa situación, especialmente a xente que é promonárquica, porque además hai que reconocer que hai moita tradición promonárquica en Escocia, pero con isto lógicamente o que é a monarquía queda moi, moi dañada, moi dañada. O discurso da raíña está previsto para o 14 de outubro.
Todos sus líderes políticos pidieron a Boris Johnson que dimita. El de que está en Estados Unidos nese cumio do cambio climático non acepta a dimisión, di que vai respetar a lei, pero que non entende para nada e nin comparte para nada a resolución dos xuíces. Nicola Sturgeon hoxe fixo unha declaración oficial no Parlamento escocés, moi dura a declaración de Nicola Sturgeon. Hai que recordar que Nicola Sturgeon é abogada e que teñen un equipazo de abogados e de xuristas no Parlamento, no goberno escocés. As declaracións de Nicola Sturgeon foron moi duras, porque ademais é que, ratificouse a Scots Law, está aí para algo, e ratificou pois que o Estado de Dereito non pode estar en peligro, non se pode entregar o poder, nin pode permanecer o poder ningún solo minuto máis en mans destes elementos antidemocráticos e de extrema dereita, como son pois Jacob Rees-Mogg e Boris Johnson e compañía, e Michael Gove e todos estes. E agora vamos ver que o que pasa, porque os laboristas volven a estar outra vez. Hoxe tiñan a conferencia, Jeremy Corbyn, que está deixando realmente o pabellón moi baixo, dixo que Boris Johnson tiña que dimitir, pero por outra parte esta siga continúa ca súas contradiccións. A que a solución vai ser, e o decía Nigel Farage, hai un momento en declaracións para a BBC, pois que se pida unha prórroga de Brexit, sobre o Brexit unha prórroga máis, que ademais foi votado no Parlamento Europeo, que se aceptaría unha prórroga máis sobre o Brexit, isto está en unha resolución europea, e posteriormente, unha vez se asegure que o non acordo está eliminado de enriba da mesa, pois irán a eleccións xerais. Isto ten moitas implicacións. Nicola Sturgeon o que pide é unha moción de non confianza. O medo que teñen os laboristas é que presenten esta moción de non confianza, que vayan a eleccións, e durante ese período no que se preparan as eleccións, o executivo pois decida obviar e ignorar as decisións parlamentarias unha vez máis, e que leven adiante un Brexit sin acordo. Polo tanto, o que queren é asegurar que Boris Johnson non tome a determinación de arrastrar a Reino Unido fora da Unión Europea sin acordo. Eso sería tremendo. Onde estaba en Broadcasting Scotland, estaba comentando precisamente das noticias que saliron no país sobre a postura do goberno español, de decir, mira, temos preparada a legislación para a protección da colonia británica que hai en España, pero queremos reciprocidade, é decir, queremos que os españoles que están en Reino Unido teñan a mesma o mesmo soporte, a mesma protección de dereitos, e, lóxicamente, se non hai esa reciprocidade, tanto os cidadáns como as empresas españolas que están en Reino Unido, pois entonces quitaremos os dereitos aos cidadáns británicos. Isto é, lóxicamente, máis un aviso que unha advertencia, máis que unha alerta, pero, bueno, está chamando moitísimo a atención. De feito, onte eu comentaba en Broadcasting Scotland que hai moita preocupación, lóxicamente, pola situación da pesca, polas cuotas. Hoxe víamos, por exemplo, e vedes aí na páxina do Mundo de Pilar Aymara, pois unha noticia falando de que sospeitan que Reino Unido quere vender as cuotas, e que a parte escocesa evidentemente ten un 61% de costa e é importante a pesca escocesa, a pesca de baixura que reside, ten a maior parte da porcentaxe de pesca de baixura está comercializada en países da Unión Europea, co cual é un lío moi grande se hai un Brexit sin acordo. Entonces, a miña visión desto é que despois desta histórica sentencia do Tribunal Supremo,
está de alguna forma ratificado, quedou un pouco co cuo aire o gabinete de Boris Johnson, está prácticamente ratificado que van continuar ou van intentar forzar que Boris Johnson cumpla as decisións parlamentarias e solicite unha extensión do Brexit, co cual evitaría marchar o 31 de outubro. Boris Johnson, de todas formas, é moi incendiario e dixo que eles que continuarían intentando cumplir coa súa palabra de marchar da Unión Europea o 31 de outubro, que continúa na súa tesitura de decir que el non quere solicitar ninguna extensión, pero está claro que mesmo dentro do seu partido van a optar por tirarlle das orellas e forzar e facelo capitular. Polo tanto, eu espero que haxa outra extensión, que inmediatamente de que se asegure unha extensión do Brexit, aínda que seña por 3-6 meses, pois que se fagan, que se leven adiante unhas eleccións xerais en Reino Unido. O que está claro é que unha vez o Tribunal Supremo unánimemente sentencia que este tipo de decisións de suspender o Parlamento son axusticiables, Boris Johnson non vai ter o morro, digamos, de volver a intentar un movimento semellante. Queda un pouco cas mans atadas. Distinto sería se houbera votos particulares, pero non é o caso. E agora, pois nada, en Escocia vamos ver tamén que o que acontece, porque desde logo Nicola Sturgeon, a primeira ministra, xa advertiu que no caso dunhas eleccións xerais o Scottish National Party, o partido do goberno, vai levar na cabeceira do seu manifesto, do seu programa, esa decisión dun segundo referendo de independencia. Os niveles de apoio á independencia continúan subindo non só en Escocia, sino en Gales, e en Norirlanda está claro que hai a predisposición xa do Sinn Féin de facer campaña contra o Brexit, facer campaña con outras organizacións. E isto é un pouco o que está a acontecer no Reino Unido. Desde logo, hoxe foi unha xornada histórica. Unha vez máis, decirvos que si tendes algunha pregunta, non dubidedes en mandarme unha mensaxe privada. Estarei encantada de contestar dentro das miñas limitacións, por suposto. E bueno, venceu, desde logo, a democracia en Reino Unido, no sentido de que a Scotch Law, que está é a lei máis antigua, a xurisprudencia máis antigua do Reino Unido, que defende que ninguén está por riba da lei, nin siquiera a monarquía está por riba da lei, pois deu toda unha lección de historia, de respeto a rule of law, o estado de dereito. E, bueno, eu personalmente estou super contenta e super feliz de que fora así, de que se ratificara a esa sentencia do Tribunal Supremo Escocés. Para min é especialmente emocionante coñecer sobre lexislación escocesa e coñecer tamén os principios fundamentales e democráticos de Escocia, que é, bueno, pues que seguramente aquí moitos deberían tomar nota, ¿no? Polo tanto, nada máis, moitas gracias por conectarvos, moitas gracias por os vosos comentarios nas noticias que comparto, animarvos a compartir os vídeos, animarvos tamén, se tendes alguna suxerencia, pois nada, animarvos a mandarme suxerencias por mensaxe. Recordade unha vez máis que esta páxina se move pois con traballo voluntario, con meu tempo libre, e que se en algún momento necesitades pois que se cubra algo especial, ou que se tedes algún interés en cubrir algo en especial, por favor que non dubidedes en facerme chegar as vosas observacións. Moitas grazas, nada, seguiremos informando sobre esta situación histórica do Tribunal Supremo, e vamos ver mañá vai ser moi interesante ver como John Bercow, cheo de razón, o speaker da Cámara, reinicia a actividade parlamentaria.
Moitas gracias e boa noite, vale? Chao.